O secretario xeral do Partido Popular da provincia de Pontevedra mantense na súa postura. Luís López non quere entrar en polémicas sobre as tensións no PP de Barro tras a decisión de nomear unha xestora que conduza ao futuro do partido. A provincia que conforman 61 concellos, falo a nivel de provincia, non, bueno, pois se está realizando un traballo pormenorizado naqueles concellos onde hai que definir equipos, candidatos, candidaturas e demais. E dentro dese traballo pois figura o Concello de Barro. Pois non quero entrar polémicas, senón, oye, mantendida aquí o que queira vir para a causa. A creación da xestora e o nomeamento de Eduardo Ruadas como presidente fixo saltar o entorno do exalcalde José Antonio Landín, un descontento que se recolle mesmo nas redes sociais. Páxinas até de agora afíns ao PP de Barro acusan ao partido a nivel provincial de intentar afastar a Landín da vida política. Houbo reunións previas de escoita a moitos militantes do Partido Popular de Barro, é dicir, eu personalmente me sentei con Landín, unha persona que, xa digo, que foi alcalde tantos anos, que tan bons resultados lle deu ao Concello de Barro a efectos de, bueno, de definir unha actuación en Barro para lanzar un novo proxecto ao cal se sumara moita xente, creara ilusión, é dicir, reforzar o partido. A menos dun ano para as eleccións municipais do 2023 xa se apunta unha posible escisión do Partido Popular. Tamén se baralla que Landín e os edís José Suárez e Lucho Martínez deixen a disciplina do partido no vindeiro pleno, pasando a ser concelleiros non adscritos. Eduardo é o presidente da xestora, eso non implica que xa se ha definido nin candidato nin candidata, en base de aí, bueno, pues está realizando unha línea de traballo de tratar de incorporar a todo aquel que se queira sumar ao proxecto do Partido Popular, e, por suposto, pues mantendida para Landín e para todos aqueles, xa digo, que no seu día quixeron e optaron pola opción de escoller a papeleta do Partido Popular, bueno, tamén aqueles que están que o poden facer por primeira vez, non? Polo de momento, José Antonio Landín desbotou conceder unha entrevista a Canal Rías Baixas.